A situación da sanidade galega e a inflación na comunidade foron os temas que protagonizaron as preguntas ao presidente da Xunta no pleno do Parlamento. Os portavoces dos grupos socialistas e nacionalistas puxeron hoxe dous temas a debate no pleno do Parlamento: a situación da sanidade pública galega e como afecta a inflación aos galegos. O boceiro do PSDG PSOE Luis Manuel Álvarez sinalou que a sanidade en Galicia está a pasar por unha estación moi preocupante e puxo foco na falta de médicos de atención primaria. A baixada no investimento en sanidade previo trae como consecuencia a situación actual que temos. Porque, mire, cando un médico ten que atender a 50 persoas o día, se si facemos contas, sae a seis minutos por paciente, eso sí, sin que a médico ou médico teña tempo a atender as súas necesidades fisiolóxicas básicas. É dicir, seis minutos logo de ter que esperar varios días para ser atendido. En resumo, tardan moitos días en atenderte e cando te atenden tes o tempo contado. Señor Rueda, rectifiquen a súa política sanitaria porque necesitamos un cambio de forma ausente. Contenos, remato, señor presidente, que medidas adicionais ten previsto a Xunta de Galicia para mellorar a atención sanitaria en Galicia. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pediu respecto para a sanidade pública galega e para os ex-profesionais. Se vostedes falan neses termos, se vostedes falan así pois é moi difícil que, que, que propoñan en serio elementos de mellora, que, por suposto, xa hai nun ámbito tan sensible como a sanidade, un ámbito no que todos os días temos que estar mellorando, no que os cidadáns piden e fan ben e a nos obriga é intentar tender hacia a excelencia, sempre que se poda, e mellorar ainda máis a nosa excelente sanidade pública galega, nada que ver coas comparacións que vostedes fan. Mire, a sanidade pública ten hoxe máis profesionais, que no bipartito. Digo porque vostedes falan de recortes. Sabe canto? 6.500 persoas máis traballando na sanidade pública galega. 350 millóns de euros máis dos que vostedes invertían. Digo porque, claro, vostede fala de recortes coa mesma eh, solidez coa que fala de comparacións entre hospitais nosos e hospitais en Ucraína. Pola súa banda, a vocera do BNG, Ana Pontón, afirmou que os galegos son hoxe un 9,6% máis pobres e sinalou que a inflación é máis alta en Galicia que no resto de España. Quero preguntarlle como pensa que se sente un traballador ou unha traballadora que a día 20 xa está en números vermellos que entra no supermercado e que ten que pagar un 47 máis polo aceite, un 33% máis polos ovos, un 12% máis polo leite ou un 14% máis polo pan. Aceites, ovos, leite, pan e que estamos falando do básico do básico da cesta da compra das familias. Oxe, sea, a bombona de butano costa 20 euros. Ten un incremento do 33% nun produto que é esencial en moitísimos fogares no noso país. O titular do goberno galego apuntou que son conscientes da situación, pero que as competencias para desenvolver as propostas que formulou o pontón non son da xunta. Oiga, a suba dos carburantes é tremenda está facendo prohibitivo desplazarse eh, en automóvil para traballar moitas veces a moitísima xente. E a cesta da compra está alcanzando precios absolutamente prohibitivos en produtos básicos. Tamén, por suposto, non o so sabemos. E tamén a crisis de suministros está provocando que moitas empresas besan en perigo a súa viabilidade. Todo eso sabemos tamén. Por lo tanto, está ben coincidir na diagnose, xa digo, que non é, en fin, non... Non parece que sexa o que opina o goberno central, pero eh, creo que aí acaban as coincidencias mire, primeiro, pedirnos a nos cousas que vostedes sabe perfectamente que non temos competencias para facelo. Falarnos de impostos que corresponden ao goberno central, non atreverse a decirlle ao goberno central e decirlo aquí dirixindonos a nos, eso o que non sabe moi ben de que vai o sistema de competencias o que directamente non se atreve a molestar os seus socios.